Ben, hoxe imos ler o comezo do libro Memorias dun raposo, de Antonio Reigosa, Edicións Xerais, na colección Merlín, onde o mundo se chama a golpilleira. Meus moi amados raposos, a min paréceme que xa ia sendo hora de que un de nós, un raposo, se decidise a contar o que somos e o que non somos, que non todo é como se di nin como parece. De nós contan as do demo e máis, e nós mesmos imos perdendo as maneiras, que algúns xa se instalan á beira de onde os homes verten os seus lixos e engordan. Sí, sen dar pancada, pero comendo merda. E ao mellor hai quen quere vivir, como vivimos sempre, cazando para comer en vez de comer para folgar, que logo todos son enfermidades e pestes, e pragas, e peganche un perdigón no cu e tirante no vertedoiro no que viviches acomodado toda a vida. E veñen as pegas e os merlos e nin te miran. E pasa o lobo xan de un touto, poño por caso, e ri como nunca riron os lobos diante dos raposos. A min paréceme que así non imos ben, e por iso quero falarvos aos máis novos. E se cadra hai algún que me fai caso e volvo ao monte. E se pasa fame? Pasouna, pero é digno, e pode mirar de fronte aos fillos e dicirlles coa boca chea: non sexas como as galiñas, un mexamorniñas de poleiro. Para que isto non pase, para que o que vos conte hoxe vos renda algún beneficio, tedes que saber primeiro quen fomos, quen somos e en que parte do mundo estamos. De quen fomos habería moito que falar, tanto que non chegaría un día para contalo. Abonda agora dicirvos que por aí se lle dá moito creto á historia, que llo dan os homes de cando Zeus era Deus e nos deu aos raposos a oportunidade de sermos decentes, e que coroou unha raposa como a raíña dos animais. Sería así ou non sería, non o sei. Cóntase que aquela raíña vivía sen privacións. Viaxaba en liteira, cómoda, abrigadiña, sen máis preocupación que a contentar a Zeus, procurando a armonía entre os animais. Alguén que non a quería ben propuxo sometela á proba da cobiza, e dise que lle ceibaron dentro do apousento un escarabello, e que a raposa se tirou a el, zunada, sen caer na conta de que aquel bichiño era un máis dos seus moitos súbditos. O caso é que Zeus enfadouse e quitoulle a coroa. Aquel foi o noso pecado orixinal, e desde entón sei que somos zamurgos, loubáns, villabáns, sempre cazurros, lagarteiros, astutos. Desde entón somos raposos. Para saber quen somos os raposos, hai que escoitar o que dicen de nós, e ben nos sabedes. Non temos boa prensa, nunca a tivemos. Chamannos furafollas, periquiños, sete mentiras, trasgos, arteiros, gapeiros, calcañeiros, xa me escorro, xa te entendo, forneiros, perilláns, rapilleiros, fillos do demo, que de todo, de case todo, para que negalo, somos. De onde somos ou de onde vivimos, de onde un é, tamén é de proveito falar, que aínda que se ande moito a terra sobre a que pisamos todos os días, nunca se acaba de coñecer. Esa terra é Golpilleira, o país dos golpes, o mundo enteiro de noso, pero tedes que saber que só é un curruncho, un anaco do mundo, e que por trás dos chaos da lagoa, e da corda, e de Cabana de Vella, hai outras golpilleiras. Ben, e así continúa o libro este de Memorias dun raposo, que de vez en cando trae algunha ilustración, cruzando un río. Aquí debe estar cazando galiñas, pescando troitas, ou non sei onde roubou estas troitas. Habría que... Gañou o premio Merlín de literatura infantil no ano 98. Está o papeliño por aí. Aquí non sei, debo levar unha cornada ou non sei como está caendo aí. Non quero facer moito, contarvos moito. Tedes que ler, se vos interesa. Aquí vai con un cocho bravo, non sei o que fai o gato. Aquí coas cabras. E mira que ten un fociño longo nesta caricatura. Pois aí non sei que leva na boca, pero parece unha galiña do monte ou... non sei. Aquí uns cas que non sei que veñen. Pois nada. Se queredes saber un pouco as historias dun raposo que
que lles escribe a outros, pois, este autor, Afonso. E máis nada, xa sabedes, se vos gusta, Memorias dun raposo, xerais. Veña, coidarse.